Boa tarde. Quero agradecer ao Instituto Mises Portugal a amabilidade ao señor Ogando e ao Adriano Antonio Xavier a amabilidade de ser convidado aquí a falar en compañía de tan ilustres personalidades a falar nos 100 anos de Murra e Roza. Ben. Eles dixeronme Bastos, por que non falas un pouco das principais contribuicións de Rothbard á teoría económica? Os compañeros falaron de ideas, falaron de cosas. Sí, vamos falar un pouco das principais. Que aportacións ten Rothbard á teoría económica austriaca? Que aportacións ten Rothbard á teoría económica? Pois, en principio, podemos dicir, ten moitas. Ele é un austriaco clásico. En xeral, o que traballa nunha escola, poucas aportacións fai. Porque continúa nunha escola, continúa nunha tradición, entón pouco aporta. Rothbard fixo algunhas. Eu vou destacar 3. E despois a última é para min a principal dela. 3, primeiro. Miren, levo escutando varias conversas, falan moito do pensamento de Rothbard, pero Rothbard ten unha peculiaridade. Introduz a historia de volta no pensamento económico. A historia. O economista moderno pensa que a economía é como unha ciencia natural, é como a física ou a bioloxía, non? Entón, non hai historia. O único que conta é o que há a día de hoxe. Nada máis, toda a historia queda así para os eruditos, queda para os estudosos, pero a historia non conta. Rothbard dice, non. A economía non é unha ciencia natural, é unha ciencia social, é unha ciencia da xan humana. Por lo tanto, a historia sigue sendo relevante. E como a mosa? Primeiro, estudando a historia do pensamento económico. Feito, a súa obra póstuma, súa grande obra póstuma, foi unha historia do pensamento económico. Que quedou interrupta, quedou sin finalizar, pero unha historia do pensamento económico. En 2 tomos ben grosos, ben gordos, de quasi 1000 follas de libro. Pero es que non tivo continuador. Non tivo quen continuase a tarefa. Que historiadores temos das ideas agora? Dentro da escola. Non há. Porque seguimos a ver como unha cousiña menor. Esos pos historiadores non somos xente de ciencia. Non. E ele demostrou que non. Demostrou o importante é ter unha boa historia do pensamento económico desde a perspectiva austriaca. Desde a perspectiva austriaca. E eu fixo de unha nova luz, como se traballa, como é o nome dun dos seus peitos, de unha nova luz, a historia do pensamento. Empezou a recuperar, eu cando lín ese libro, a mí foi un dos máis que me influiu na miña vida, a historia do pensamento económico. Que pode ser máis erudito, que pode ter fallos, sí, pero ele ve autores que eu vía con outros ollos e ensinoume a velos desde unha perspectiva austriaca. Ensinoume a recuperar, a facer arqueoloxía intelectual, a recuperar autores vellos e esquecidos e metelos dentro da tradición austriaca. Ese é un dos seus lemas. Pero cuidado, non só a historia do pensamento, repito, que está, non hai continuadores, quitando algúns traballos, non há continuidade. Ningún de nós gosta de estudar a historia do pensamento económico, dentro dos nosos ollos. Estamos a veces coa escola de Salamanca, algunas cosas así, que él tamén cita, pero non temos estudado eso. Pero non só estuda a historia do pensamento. Estuda tamén historia económica. Aquí non vin citado o seu libro sobre a grande depresión americana, por exemplo, que é outro libro que me impactou moito na miña forma de ver o mundo. Por qué? Porque colle a teoría, o libro, colle primeiro a teoría austriaca dos ciclos, e despois aplica ao caso, ilustrando unha crise, dentro do punto de vista austriaco. Estudia todo como pasou, de acordo coa teoría dos ciclos de von Mises e de seus sucesores. E o seu concebido en Libertad, que é unha historia tamén dos Estados Unidos. Ele gostaba de historia. Ele non despreciaba a historia como un coñecemento menor, sino que estaba no núcleo mesmo
do seu pensamento, está no núcleo mesmo das súas ideas. E el quería introducilo, porque senón, moitas veces, a teoría pura non chega, non sirve, sin exemplos, non funciona ben. Mises ten un libro moi bon, que se chama Teoría e Historia. Poucos, tamén non é dos máis citados do vello académico, non é dos máis citados, pero ben un dos máis me gusta. Pero tamén fala deso, efectivamente, a economía é teórica, pero hai que ilustrala con exemplos, senón no abstracto non fica ben, hai que aplicar o que sabemos de teoría a estas cousas. E Rothbard, esta é a primeira aportación dele. Cuidado con a aportación que non se lle fixo moito caso, non se lle seguiu. Non seguimos nada, somos unha ciencia, somos unha cousa moi elevada, non temos tempo para perder tempo coa historia. Pois sí, a historia é moi relevante, para ele era moi relevante. E para calquera que quera seguilo, por antes se decía, ten que ter en conta a historia, ten que estudiar a historia e ten que incorporar a historia aos seus análisis. Non sei que son distintas, a teoría e a historia, pero por que non ver a historia cos novos ollos? Poucos casos coñezo. En España morreu fai pouco, por desgraza, un historiador que sí que aplicaba, Antonio Miguel Bernal, que aplicou a historia, as teorías de Rothbard, aplicou esa historia do Imperio Español. Como cambia todo! Como cambia todo, de ver duns reis heróis, duns reis que conquistaban, supón que Portugal tamén pasa algo así, non dun rico navegante. Non? Entón, ele diu, non, é unha banda de ladróns. Defraudaban a moneda, devaluaron todo quanto había, emitiron xuros inflacionarios, e fixeron toda a cosa, defalcaron todos, e era un empresario, basicamente, de guerra. Todo o que quería era para sacar diñeiro para financiar as guerras deles, esos grandes reis de España. Como cambia o conto se aplicamos a teoría de Rothbard? Foi dos poucos que coñezo, se alguén coñece alguén máis me interesa. Porque pouco tipo que conozco que aplicaba a teoría de Rothbard a economía real da época, porque estamos acostumbrados, non, os reis gastaban todas, non. Explicaba como facían e, cuidado, que non é privativo dos reis de España, é privativo de todos os reis da época, non é algo novo. Pero como cambia o conto de ver a historia que nos contaron cos ollos da teoría económica de Rothbard, das teorías de Rothbard, cambia todo. Entón, esa é a primeira aportación dele. A segunda xa foi citada antes. O señor Gómez falou dela, a teoría do monopolio, que é unha teoría que a min sí que tamén alterou moito. En español foi publicada na revista Sader, cando non había nada traducido, era o único que había traducido de Rothbard, entón foi o único que conseguín. Impactoume moito tamén a teoría do monopolio, efectivamente, porque efectivamente toda empresa monopolista, pero cuidado, todos nós somos monopolistas de nós propios. Entón, a teoría do monopolio derrúbase en ese aspecto, pero cuidado, cando explica o prezo do monopolio, Rothbard explica moi ben, dicindo, non, que o Estado é un monopolio e quere que todas as institucións son como elas, a imaxe e semellanza dela. Entón, o Estado é quen crea o monopolio, non o monopolio entendido económicamente, non o monopolio no sentido rothbardiano. Se há un prezo de monopolio, é porque hai un Estado detrás. Repito, os servos do monopolio pensa que todos son como él, e que actúan igual que él. Pero se há un prezo de monopolio, se hai unha empresa única nun sitio, primeiro, en que sitio? Sempre falamos do monopolio dentro dun Estado. É o que chamaba o vello Herminio Martins, un profesor portugués, chamaba o nacionalismo metodolóxico, que todos os eventos económicos, todos os eventos sociais temos a ver en clave de nación, é un clave de Estado, temos a ver tudo en clave de Estado. Entón, claro, un monopolio, pero un monopolio donde? Onde? Monopolio, pois é un monopolio en Portugal, sí, pero se vou a Portugal vou comprar a Vigo e xa rompei un monopolio. Ou cando pasaba a min, cando en Vigo estaban moi caras as cousas, iba ali a Valencia ou iba a Viana do Castelo e compraba lá. Entón, onde estaba un monopolio roto? O monopolio das telefónicas, o cártel das telefónicas. Moi ben. Repito, eu vivo moi perto de Portugal. E digo, é porque en España sei que pode haber un cártel de telefonías que fixaban os prezos, falaban entre elas e poñían prezos, fixaban prezos de monopolio, prezos por riba do mercado,
suar a sangue dos traballadores, non? Pero digo, é porque, por exemplo, non ven a Portugal Telecom, instalan uns postes e se achega a nosa cidade e rompe co monopolio. Quen non deixa vir a Portugal Telecom? O mercado ou o Estado español? Quen non deixa vir novas empresas a concorrer de fora? Quen pon un límite, regulações ou licenzas para que veñan empresas de fora? Os Estados, non? Quen dá patentes, por exemplo, como tanto lle gusta o profesor Quinxela, non? Quen dá patentes copyrights? Son o mercado libre ou os dá os Estados? Entón, se hai monopolios, se hai licencias, eso basicamente non invento. Os Estados vense esa porque o monopolio se dá a nivel de un Estado, vense esa porque o Estado impide que entren outras empresas na concorrencia. Non? E aí temos o segundo punto. Toda a teoría do monopolio ben desenvolta no que se refire, por exemplo, a toda a propiedade intelectual, toda referida ás licencias, aos permisos, aos regulacións, é outro grande punto de Rothbard. O terceiro é o cálculo, que tampouco se fala dele. E máis, é un dos puntos, para min, máis interesantes e que máis se pode desenvolver do pensamento rothbardiano. O debate do cálculo, como sabemos, é un dos principios fundamentais da escola austriaca, onde se funda a escola austriaca, no vello debate de Mises cos socialistas sobre a posibilidade ou non dunha economía socialista. O debate dos anos 20, que despois Mises desenvolve no seu libro Socialismo e noutras obras. Mises e Rothbard tamén é todo o tema. E ten un potencial subversivo e terrible. Dixe, señor, mire, é que o cálculo non só se aplica ao socialismo, o cálculo tamén se aplica ás empresas. O cálculo tamén pode ser aplicado ás políticas públicas. Que é unha política pública, por exemplo, unha política de justiza, unha política de infraestructuras, de obras públicas, de rodovías ou de estradas, non? Ou cualquier outra política educativa, por exemplo. Se non socialismos parciais. En sentido, que hai áreas da vida social que son explicadas ou fornecidas de forma socialista. Cuidado, e o debate de cálculo tamén se aplica a elas. Non na mesma forma que unha economía socialista total, porque hai algunhas referencias de prezos, pero sí que, por exemplo, quanto costa un profesor? Onde é que a localizar unha aula? A estrada quantas vías ten que ter? Que cualidade ten que estar a estrada? De onde a onde ten que ir? A rodovía non? Que quantas locomotives ten que ter? Quantos vagóns ten que ter? Son decisións políticas, non son decisións económicas. E ao final fracasa. Pero cuidado, me interesa especialmente o debate do cálculo económico nas empresas. Porque di tamén que as empresas, as organizacións, alén de un punto tamén fracasan, tamén calculan mal, sobre todo por o problema que chaman dos prezos de transferencia, non? Do problema de proveer prezos internos nunha organización. E cuanto máis grande é, peor calcula. E iso é un tema superinteresante, se aplica tamén aos imperios, o tamaño das organizacións, e iso é un tema moi interesante porque ten un potencial de desenvolvemento tremendo, porque explica porque fracasan moitas organizacións, porque a vida promedio dunha empresa cada vez dura menos, dunha empresa grande, me refiro, cada vez está durando como 40 anos, se explican os ciclos de poucas empresas que fracasan, estando en plenitude. Quen lembra a IBM? Ou a Kodak? Ou a Olivetti? Pois eran todopoderosos, que ficou delas? E que ficará das que hai agora? Por que fracasan? E me explica, non, mire, chega a algún punto, e por que supera ese punto? Dicen, superan ese punto moitas veces porque están apoiados polo Estado. O Estado subvenciona as grandes corporacións. Ven legalmente, ven con patentes, ven con privilexios de outro estilo. Pero, basicamente, incluso, ás veces, os Estados fan a guerra polas organizacións. Digo, se pode ter ese tamaño e subsistir é porque o Estado, digamos, as permite. Porque o Estado subvenciona esas empresas. Senón, o tamaño das empresas, moitas veces que as empresas capitalistas son como polvos gigantescos, enormes polvos, que chucha. E cazan toda a poder. Non, se son así tan grandes é porque alguén que os defende, cos armas detrás e cos impostos detrás. Ese é a diferenza. Pero o último, antes de rematar, obrigado. Eu que Rothbard nos ensina. Para a aportación da
teoría económica guardiana é que a economía non é o primeiro, como ben decía o señor Xeogades. Non, que a economía non é o principal para o libertario. É que moitos libertarios modernos son libertarios só no económico. Eu non culpo, porque a formación, a educación de moitos libertarios ven do ámbito da economía. Entón, normalmente tenden a analizar todos os fenómenos de corte de forma económica. E creo que iso pode ser un problema, porque pensan que, basicamente, unha sociedade capitalista é Portugal, pero sin Estado, cos correios privados. Non? Ou coa privatización dos convoios ou algo así. Non é iso. Non é iso. E iso é o primeiro que se nos rouba. O principal é a guerra. Porque a guerra sintetiza todo. A oposición á guerra, que moitos modelos, repito, que non entenden. Será porque Robert escribe desde unha perspectiva norteamericana, dun país que é imperialista, que se mete en moitas guerras, e moitos de nós vimos en países que, gracias a Deus, non nos metemos en moitos líos, ou non temos experiencia de imperios recentes, entón non comprendemos a importancia disso. Pero Robert o comprendía, e máis, a guerra é a síntese total do que é o pensamento anarcocapitalista. Porque na guerra, a guerra é a máis de todas as intervenções. O vello Tilly, Charles Tilly, cando falaba guerra e construción de estados como crime organizado. Un paper que rara vez se lle fai caso. Non, pois que a guerra é a orixe do Estado. Pero o Estado é a orixe da guerra tamén. Pero ao mesmo tempo todos os mecanismos fiscais, desde impostos, desde dívida, todas as inflaxóns, devaluaxóns, todas as regulaxóns de precios, confiscaxóns, todo ven da guerra. Entón, o austríaco só ten que entendelo. Porque normalmente a maior parte destas cosas ou ben son en nome da guerra ou ben se busca algún tipo de guerra para justificarlo. Fíxese a retórica da política. Guerra contra a pobreza. Guerra contra a droga. Guerra contra cualquier cousa que se lles ocurra. Que lles parezca mal. Pero usa el linguaxe médico porque coa guerra podese suspender as liberdades, coa guerra podese requisar bens, coa guerra podese intervenir isto. Pero despois, a guerra tamén nos explica como funcionan os estados, como é a lógica dun estado, como é a lógica dun estado simplemente. As persoas que dixen o estado simplemente son propietarios das súas persoas, das súas vidas e das súas facendas. Non, os señores todos a guerra, hai que combatir por lo que sea. Entón leva e recluta todas estas cosas. É unha síntese completa de todo isto, de todo o pensamento anarquista tradicional, explicando como é a guerra, se ve claramente como funciona nunha guerra. Entón, esa síntesis da guerra, como síntese de todo o pensamento anarcocapitalista, é a principal aportación económica de Rothbard. Iso de que a economía non o é tudo. Moito obrigado.